Ola a todos, o meu nome é Adrián López, son biotecnólogo e actualmente estou realizando a miña tese doutoral no grupo de Viroloxía Molecular no Centro de Investigación CICUS, aquí en Santiago de Compostela. Penso que todos máis ou menos somos conscientes da problemática que representa a día de hoxe a acumulación de residuos plásticos no ambiente, e sobre todo tamén do risco que isto supón tanto para a saúde dos seres humanos, pero tamén doutros seres vivos como diferentes animais acuáticos e terrestres. Por isto, neste eido, penso que un dos grandes retos aos que se enfronta a nosa sociedade a día de hoxe é precisamente traballar en desenvolver novas tecnoloxías que nos axuden á reciclaxe e a eliminación destes residuos. Isto xa se leva facendo nos últimos anos, sobre todo mediante métodos físicos e químicos, métodos que funcionan bastante ben, pero a realidade é que teñen un problema moi grande, é que teñen un impacto negativo no medio ambiente. Desta maneira, nesta tese no noso grupo de investigación, en colaboración tamén co Centro de Investigación Cretus, pretendemos desenvolver unha tecnoloxía alternativa máis limpa para a degradación destes residuos plásticos recurrindo ao uso de enzimas, é dicir, proteínas que son capaces por sí mesmas de degradar diferentes tipos de plásticos. Estas enzimas xa se están utilizando recentemente con esta finalidade, pero nós queremos ir un pouco máis alá e utilizar unha tecnoloxía propia desenvolta no noso laboratorio fai uns anos que o que nos permite é precisamente encapsular estas enzimas nunhas esferas proteicas que o que fan é facelas máis resistentes a condicións extremas e desta maneira convertilas nunha alternativa que sexa máis competitiva, máis viable, sobre todo de cara a unha aplicación industrial. Ben, pois desta maneira, os primeiros resultados que estamos obtendo indícanos precisamente que somos capaces de encapsular estas enzimas e facer que sexan moito máis resistentes a altas temperaturas e tamén fomos quen de degradar mostras de PET, que é un dos tipos de plástico máis abundantes e máis producidos a día de hoxe. Ademais, tamén vimos que o feito de encapsular estas enzimas permítenos reutilizalas durante varios ciclos, algo que consideramos completamente fundamental, sobre todo se pensamos xa nunha aplicación industrial desta tecnoloxía. En definitiva, seguindo este camiño, agardamos desenvolver unha tecnoloxía que sexa robusta, sinxela e eficaz, e sobre todo que se pode aplicar a gran escala para poder aproveitar esa gran cantidad de residuos plásticos que se acumulan no ambiente e poder obter diferentes produtos de valor engadido no marco dunha economía circular que sobre todo tamén sexa respetuosa co medio ambiente.